Xunto á Fundación Amancio Ortega, a institución tamén desenvolve a plataforma Proxecta, que fomenta a innovación e a calidade nas aulas. Dende 2012, pon a disposición dos profesores de ensinanza non universitaria os recursos que faciliten o uso de novas tecnoloxías educativas. A finalidade é unir aprendizaxe, creación e tecnoloxía. A iniciativa educativa realiza os encontros trimestrais Inspira TICS e convoca 2 concursos, Proxecta Innovación e Proxecta D+I. Consiste en traballar a paisaxe e a xeomorfoloxía de diversos xeitos, empregando tecnoloxía. Estamos usando o mapa tradicional de toda a vida, ao mesmo tempo que usamos diferentes tipos de mapas en internet, cos ordenadores, como podes ver aquí o noso alumnado, pero tamén estamos usando unha página web que temos en internet que nos permite descargar mapas topográficos, leválos á impresora 3D para imprimilos, e que puedan logo ver que o que veían con liñas de altura, logo ten un relevo, ten unha forma tridimensional. E logo tamén estamos construindo con outros alumnos un arenero de realidade aumentada que consiste nun dispositivo, se queremos chamalo así, interactivo, no que temos un caixón con area e vai a unha Kinect. Entón, o que fai iso é que cando ti manipulas a area, a Kinect, que é un dispositivo que detecta os cambios sobre a altura desa area, te dibuxa un mapa topográfico e as liñas de altura. Entón, o alumnado pode ver o paso desde o mapa topográfico das liñas a velo en realidade aumentada proxectado sobre a area. Nos aportamos as nosas metodoloxías e os nosos obxectivos e contidos das nosas propias materias, entón logramos desenvolver un proxecto en común. Un proxecto, ademais, que de cara ao alumnado nos vai permitir tamén desenvolver un traballo por proxectos, utilizando as tecnoloxías, utilizando a realidade próxima do alumnado e desenvolvendo unha serie de estrategias grupais de cooperatividade e de compañerismo dentro das aulas. O que aprendemos, sobre todo, foi a entender diversos mapas. Este, por exemplo, eu non era capaz de comprendelo, pero ao colorealo podemos ver mellor como facelo, sobre todo a entendelo. Aprendemos que temos que ser respetuosos con o noso territorio, xa que hai danos que son irreparables, como as minas, como a que temos aquí en Monteneme, pero tamén os hai reparables como unha casa a medio facer. De recente